coñezades, o reitor da Universidade, estou acompañado polo presidente do Ateneo, don Salvador García Bodaño, a vicerreitora de Estudantes, Cultura e Responsabilidade Social, doña Dolores Álvarez, e o diseñador gráfico da exposición, don Pepe Barro. Por lo tanto, vamos a dar palabra ao Salvador, por favor. Hola, boas noites. Apenas unhas palabras para abrir as portas, digamos, desta exposición tan curiosa, non? Na era da tecnoloxía digital, o Ateneo de Santiago e a Universidade de Santiago de Compostela teñen a ben presentar esta exposición sobre deseño gráfico popular desenvolvido en distintos puntos do planeta que reflicte a enorme riqueza da diversidade cultural e da cultura popular. O concepto popular gaña espazo a respecto no marco unificador do modelo consumista establecido pola galopante economía da globalización e da producción industrial, que mesmo ten convertido en anacrónico o feito aquel de escribir unha carta a mano. Espontánea, natural e modesta, a produción gráfica popular é maioritariamente artesanal e, polo tanto, libre e inmediata, con unha dimensión estética que busca agradar e seducir ao espectador dentro do código estético de cada comunidade. A grafía e a gráfica popular, o feito a man, esta especie de presencia que se nos fai aquí de distintos temas, de distintas cousas, como hai entre infantil e adulto, é unha manifestación máis da cultura social, do acervo de usos, habilidades e costumes dun pobo e a exteriorización do seu universo simbólico. O Ateneo de Santiago e a Universidade de Santiago de Compostela desenterraron dos sotos institucionais unha mostra patrocinada e cedida no 2007 polo Ministerio de Asuntos Exteriores e de Cooperación, comisionada por América Sánchez, e que consideramos de grande interese. Unha ollada ao pasado inmediato que nos debe facer reflexionar sobre a revolución tecnolóxica na que estamos inmersos e sobre a necesidade de recoñecer a diferencia e salvar a diversidade cultural, como se indica neste breve texto ateneísta. Por lo tanto, espero que a curiosidade se desperte na contemplación de todos ustedes ante esta curiosa exhibición e ao mesmo tempo pois que teñan unha boa noite. Moitas grazas. A continuación, Pepe Barro, por favor. Boa noite. Grazas ao Ateneo e á Universidade de Santiago por ter organizado esta exposición que ven nos falar da diversidade cultural e, por tanto, de miles de autores anónimos que hai detrás de cada unha destas pezas. Pero eu, que estou aquí por ser alumno, hai moitos anos, de América Sánchez, o seu comisario, porque algún bo amigo do Ateneo sabe que da miña relación con el xa hai máis de 40 anos, pois obrígame a
de alguma maneira, a explicarnos que si ben cada unha destas pezas é anónima e é unha das definicións do que é a gráfica popular, detrás de todas estas pezas hai unha cámara que fixe unha foto e esa cámara a goberna unha ollada, desde logo, creo eu, privilexiada, que é a deste home que, en algún momento, foi o meu mestre, máis que o meu profesor, eu diría que o meu mestre. El confesa que xa desde moi novo comezou a viaxar e coa súa cámara empezou a fixar a súa interese neste tipo de gráfica. Claro, hoxe calqueira de nós podería engadir a esta serie outras, mesmo diríamos, María ao lado da casa hai un bar que ten un rótulo estupendo que quedaría aquí moi ben, porque de repente descubrimos que está feito con gracia, con ingenuidade, ou que ten un interés plástico especial, mesmo que non este feito por un diseñador. Pero claro, poucos digan antes que a América Sánchez que isto tiña interese, que era relevante, non só para a diversidade cultural, tamén para o mundo do deseño gráfico que, de alguma maneira, podíamos chamar culto. De feito, el mesmo como profesional, que coñece moi ben cal é o canon, digamos, occidental da comunicación, foi incorporando no seu quefacer, nos seus proxectos de deseño, pois achados que pertencen ao mundo da gráfica popular, desa cousa entre inxenua e perversa, como pode ser a ollada infantil. América foi-nos legando, a partir desa aprendizaxe, tamén pezas de deseño de grande interese que beben desas fontes. Pero non vos engaredes, América non é ningún, digamos, artista bruto, non é ningún inxenuo, é, desde logo, un gran pedagogo e desde sempre, digamos, utilizou a recopilación, clasificación e estudo de non só destas cousas, sino de outras moitas manifestacións para legar, incluso, que sei, lembro un manual que ten sobre sinalización, onde ten, digamos, a máis ortodoxa orde suíza, fría e racionalista. Quero decir que a súa capacidade de pedagogía levou mesmo a algo que non ten nada que ver co que falamos, pero hai xa anos decideu que debía ser profesor de baile de música salsa, porque a él gustaballe moito a salsa, ia constantemente a bailar, en Barcelona hai moita afición, pero decía que os bailarins profesionais non sabían ensinar, e el sí. Digamos que el cree tamén que esa capacidade de estudar, de aprender, pode ser transmitida por profesores. Naturalmente, estamos na casa dos profesores por excelencia, que é a Universidade, o Ateneo é tamén unha institución do saber, e desde logo eu creo que hai que celebrar que esta frescura, esta festa que denotan todas as pezas que podemos ver aquí, e que nos levarán, ademais, a ver outras moitas que hai nas cidades, pois era agradecer que na Casa do Saber entre toda esta gráfica con unha enxurrada e que sexa para todos nós unha festa. Moitas grazas. Diseñador Pepe Barro, presidente do Ateneo, vicerreitora, decano da Facultade de Ciencias da Comunicación, vicerreitor de Comunicación, profesores e profesoras, amigos e amigas, permitídeme unha reflexión moi breve para inaugurar esta curiosa exposición. Cando camiñamos pola rúa, abrimos unha revista, prendemos o televisor ou entramos nunha tenda, recibimos, ás veces de forma consciente, sobre todo de xeito inconsciente, digo, recibimos centos ou probablemente miles de mensaxes gráficas que nos indican, suxiren, seducen ou intentan convencer. Impolutas, perfectas, formalizadas, ata o extremo de que cada vez é máis frecuente que esteamos en Lisboa, Calcuta
ou Bos Aires, poidamos ver os mesmos anuncios, as mesmas mensaxes, as mesmas tipografías estandarizadas nas que só cambia o idioma. Unha consecuencia máis dun mundo de mensaxes globalizadas. Contraposto a todo isto está o señor dunha aldea de Senegal ou do interior da nosa Galicia, que precisa sinalarle aos seus veciños que ali, no seu local, poden cortarlles o pelo ou servirlles un refresco. Non se lles ocorrerá, obviamente, poñerse en contacto cunha axencia multinacional de publicidade, nin terá probablemente un ordenador cun programa de diseño gráfico. Sacará de sí a súa vea de artista, collerá unha tabla, un pincel e os restos da pintura que usou para repasar os marcos das ventanas e creará a súa obra maestra. Disto trata a exposición Tutti Frutti, que hoxe se inaugura. Unha verdadeira homenaxe a esa expresión popular, espontánea, multiforme e nada académica que converte unha necesidade nunha humilde e única peza de arte. Non é estrictamente unha mostra de deseño gráfico, nin tampouco unha colección de valiosas obras de autor, senón unha achega á inmensa variedade de solucións que as persoas de calquera parte do mundo atopan para transmitir unha mensaxe, un verdadeiro canto á diversidade cultural a través da gráfica popular. A Universidade de Santiago de Compostela e o Ateneo de Santiago materializamos así, unha vez máis, a nosa estreita colaboración ao acoller na Sala de Fonseca esta suxestiva exposición. Quero agradecer a todas as persoas que o fan posible, ao diseñador gráfico a felicitalo polo seu traballo e a todos vostedes, moitas grazas e boa tarde.